O Brasil é o quinto maior país do mundo inteiro com mais de 8,5 milhões de quilómetros quadrados de território, uma extensão tão absolutamente colossal que é maior do que toda a Europa continental, maior do que a Austrália, maior do que a Índia, e tão geograficamente diversa que contén algúns dos fenómenos naturais máis extremos, máis raros e máis visualmente impactantes que se posan encontrar en cualquier outro canto do planeta Terra. O Brasil ten a floresta tropical maior e máis biodiversa do mundo, o río máis caudaloso do planeta, un pântano do tamaño de un país europeu, cachoeiras máis largas que as do Niágara e un río escondido nas profundezas da terra que os descobridores batizaron como un río do inferno por súas aguas a 60 graus de temperatura. Mas entre todos eses fenómenos geográficos extraordinarios, a un que ten desconcertado, fascinado e asombrado os cientistas, os turistas e os propios brasileiros durante décadas. Un río que muda de cor completamente de maneira mágica, aparentemente imposible e completamente natural, pasando de aguas transparentes e cristalinas a un espectáculo visual de cores tan intensas que parecen obra de un filtro de inteligencia artificial, mas son produto exclusivo da biología, da química e da geologia brasileira. Deixe o seu like, inscreva-se e compartille. Comecemos. O primeiro dado que debería deixalo completamente sen fólego é a existencia do Río Negro, o maior afluente do río Amazonas e un dos ríos máis extraordinarios do planeta por un fenómeno óptico que non ocorre en nenhum outro río de importancia comparável. Súas aguas son de unha cor preta intensa, escura e completamente opaca que parece tinta nanquín diluída, mas que na verdad é agua de río perfeitamente limpa, potável e cheia de vida acuática. A cor preta tão extrema do Río Negro non se debe á poluición, a sedimentos escuros nem a cualquier causa artificial. Debe-se á decomposición de materia vegetal nas florestas inundadas de súa bacía que libera ácidos húmicos e fúlbicos que tingen a agua de un preto tão intenso que, quando os barcos navegam pelo Río Negro, parece que flutuam sobre petróleo líquido, mas a água é completamente transparente quando se toma un copo individual, porque a coloração só é visível en grandes volumes acumulados. O máis extraordinario do Río Negro é o que ocorre quando se encontra con o río Solimões na cidade brasileira de Manaus. Os dois rios fluen un ao lado do outro por máis de 6 km sen se misturaren completamente, criando un fenómeno visual de dúas aguas de cores opostas, preto e marrón arenoso, correndo paralelas sen se fundiren debido a diferenzas de temperatura, velocidade e densidade que os brasileiros chamam de encontro das aguas, e que é unha das atraccións turísticas máis visitadas e máis fotografadas de toda a Amazonia brasileira. O segundo dado é o río que muda de cor como por mágica, o río São Francisco, coñecido como o río da Unidade Nacional Brasileira, porque cruza 5 estados diferentes do nordeste e do sudeste do Brasil, como unha extensón de 2.700 km, e que durante as estações secas extremas muda dramáticamente súa cor e súa apariencia de maneira tão radical e tão visível que os habitantes das cidades ribeiriñas o descreven como un río completamente diferente segundo a época do ano. Durante a estación xuvosa, o São Francisco é un río caudaloso de aguas marróns e turbulentas que transborda súas margens e inunda os vales circundantes, pero durante a estación seca extrema o nivel desce tão dramáticamente que as aguas se tornan cristalinas, esverdeadas e tranquilas, expondo praias de areia branca, roxas polidas e formações geológicas que durante a maior parte do ano están completamente submersas sob metros de agua turba. Esta mudanza tão extrema e tão sazonal non é mágica, mas o resultado directo da variabilidade climática do semiárido nordestino brasileiro, onde as precipitações poden variar entre 1000 milímetros en un ano húmido e menos de 200 en un ano seco, criando un río con dúas personalidades completamente opostas que conviven no mesmo leito segundo a estación do ano. O terceiro dado geográfico brasileiro extraordinario é a existencia do río Amazonas como o río máis caudaloso do planeta Terra, con unha vadão media de 209.000 metros cúbicos por segundo de agua doce que desagua no Atlántico. Un volumen tan absolutamente colosal que equivale a aproximadamente 20% de toda a agua doce líquida que desagua en todos os océanos do mundo combinados, unha cifra tan absurda e tan difícil de imaginar que os hidrólogos a usan como referencia para demostrar a magnitude planetaria do sistema amazónico. O Amazonas descarrega tanta agua doce no Océano Atlántico que súas aguas dilúen a salinidade do mar até unha distancia de 400 km da costa brasileira, criando unha zona oceánica gigantesca de agua salobra onde especies mariñas e fluviais coexisten en unha transición gradual entre a agua doce do río e a agua salgada do océano que non ocorre en nenhum outro estuario do mundo con esta magnitude tan extrema. O cuarto dado é a existencia do Pantanal, o maior pántano tropical do mundo inteiro con unha superficie de aproximadamente 150.000 km², que é maior do que países inteiros como a Grecia, a Nicaragua ou Bangladesh.
e que durante a temporada de chuvas inúndase completamente sob entre 1 e 3 metros de agua doce que cobre a totalidade da planicie, transformando unha paisaxe de sabana seca en un imenso lago continental onde os animais terrestres se refugian nas poucas illas elevadas que sobresaen da agua, en cuanto millares de jacarés, sucurís, capibaras, garzas e tuiuyús nadan libremente por un océano de agua doce que se estende até onde a vista alcanza en todas as direccións. O Pantanal ten a maior concentración de fauna silvestre de todo o hemisferio occidental por quilómetro cuadrado, con máis de 1000 especies de aves, 400 de peixes, 300 de mamíferos e 48 de répteis en un territorio onde onzas pintadas, antas, lobos guará e araras aduis conviven en un ecosistema de pántano tan produtivo e tan biodiverso que os biólogos o consideran un dos últimos grandes paraísos silvestres do planeta Terra. Deixe o seu like, inscrévase e compartille. O quinto dado que demonstra a geografía extrema do Brasil é a existencia do río subterráneo Hamza, un río que flúe a 4.000 metros de profundidade sob a floresta amazónica con unha extensão estimada de 6.000 kilómetros e unha vadón tan lenta que leva 100 anos para percorrerse o traxeto completo, descoberto por geofísicos brasileiros do Observatorio Nacional do Río de Janeiro en 2011 mediante medições sísmicas e de temperatura en pozos de petróleo perfurados pela Petrobras. O río Hamza flúe a través de rochas porosas sedimentares sob a Amazonia na mesma dirección que o río Amazonas superficial, mas a unha velocidade de apenas algúns metros por ano debido á extrema densidade da roxa que filtra e retarda o fluxo de agua, criando un río subterráneo tan lento que é máis parecido como un aquífero en movimento continuo do que como un río convencional, mas que os geólogos consideran un río auténtico porque transporta agua de maneira continua desde os Andes até o Atlántico sob a terra, duplicando a rede hidrológica amazónica como un segundo Amazonas invisível que existe a 4 kilómetros de profundidade sob os pés de quen camiña pela selva. O sexto dado é a existencia das cataratas do Iguazú na fronteira entre o Brasil e a Argentina, un sistema de 275 quedas de agua individuais distribuídas ao longo de quase 3 km de largura, que caen de alturas entre 60 e 80 metros, en un desfiladeiro de basalto tão espectacular que a primeira dama americana Eleanor Roosevelt exclamou ao velas "Pobre Niágara", cando visitou o Iguazú en 1944, unha reacción que compartillan prácticamente todos os visitantes que chegan pela primeira vez á Garganta do Diabo, a queda principal onde metade da vadón do río Iguazú cai na forma de unha cortina continua de agua branca de 80 metros de altura, cercada permanentemente por un arco iris permanente que se forma na névoa da queda, e que os fotógrafos profesionais consideran un dos espectáculos naturais máis impresionantes do planeta inteiro. O sétimo dado é a existencia da Serra da Bocaína e do litoral brasileiro do Atlántico, onde o bioma da Mata Atlántica, considerado a segunda floresta tropical máis ameazada do planeta depois das florestas de Madagascar, aínda conserva bolsóns isolados de biodiversidade extrema, onde os biólogos descubriron nos últimos anos novas especies de primatas, anfibios, aves e plantas que a ciencia non coñecía anteriormente, demostrando que mesmo un bioma devastado, a 88% de súa extensión original, continúa abrigando tesouros biológicos descoñecidos que esperan ser descobertos nos fragmentos de floresta que sobreviveron a 4 séculos de desmatamento colonial e moderno. O oitavo dado é a existencia da Chapada Diamantina no estado da Bahía, un planalto de arenito elevado a 1000 metros de altitude que contén canyons de 500 metros de profundidade, cachoeiras subterráneas de 40 metros de queda, cavernas de cristal de rocha de 10 millóns de anos e un río subterráneo de agua azul turquesa tan transparente que os mergulladores poden ver o fundo rochoso a 30 metros de profundidade como se a agua fose ar líquido. Todo iso en un parque nacional que foi durante o século XIX a fonte máis importante de diamantes de todo o mundo e que hoxe é un dos destinos de ecoturismo máis espectaculares do Brasil pela combinación única de geología kárstica extrema, biodiversidade de caatinga e paisaxes que parecen de outro planeta. O nono dado é a existencia do Monte Roraima na fronteira entre o Brasil, a Venezuela e a Guiana, o tepuy máis famoso da serie de planaltos de arenito precambriano que os geólogos consideran as formacións rochosas máis antigas do planeta, con máis de 1.700.000.000 de anos de antigüidade, e que foi a inspiración directa para o romance O Mundo Perdido de Arthur Conan Doyle, onde descreveu un planalto isolado onde dinosauros sobrevivían en un mundo perdido, unha ficción literaria que ten súa base na realidade geográfica de un tepuy, onde a evolución produciu especies de plantas e animais endémicas que non existen en nenhum outro lugar do planeta e que os biólogos continúan descobrindo con asombro toda vez que organizan expedicións científicas ao topo deses planaltos milenares. O décimo e último dado é a existencia da lagoa de cratera do Pozo Azul na Chapada Diamantina,
Unha caverna inundada de agua azul tão intensa e tão pura que os visitantes que nadam nela descrevem a experiencia como flutuar en unha piscina de safira líquida iluminada por un rayo de sol que penetra por unha abertura no teto da caverna e que ilumina a agua de cima, criando un espectáculo visual de luz e cor tão sobrenatural que os fotógrafos que o capturan precisan remover os filtros de súas cámaras porque as cores naturais da agua parecen falsas ou artificialmente saturadas cando na verdade son completamente reais e produto exclusivo da pureza mineral da agua filtrada por millóns de anos a través das roxas calcarias do Planalto brasileiro, demonstrando máis unha vez que a geografía brasileira non precisa de efeitos especiais nen filtros digitais para criar paisaxes que parecen imposíveis, mas que son tão reais quanto o solo que pisamos. Deixe o seu like, inscrévase e compartille. Até a próxima.